Hoxe peregrinamos até o santuario os arciprestazgos de Ribadavia Castrelo de Miño, xunto con todos os fiéis que ano tras ano te acompañan con gran fervor e piedade. Dúas advocacións marianas da nosa comarca do Ribeiro nos acompañan neste día: a gran patroa da nosa terriña, a Virxe do Portal, e a imaxe da tan venerada Santa María de Macén. Con estas dúas imaxes vimos cheos de ledicia a celebrar contigo a Santa Eucaristía, dentro da novena na túa honra, neste ano tan especial para ti, xa que a túa presencia neste santuario que leva o teu nome cumpre 50 anos. Traemos o corazón cheo de peticións para que intercedas polos nosos maiores, nenos, enfermos, por cantos estamos hoxe aquí contigo e por todos aqueles que partiron xa deste mundo, pero que seguen presentes no noso recordo diario. Preparémonos para celebrar a Santa Misa, postos de pé e participando activamente da oración e do canto. Oh
Sexa convosco. Dispoñámonos a participar na celebración desta Eucaristía, recoñecendo primeiro con humildade os nosos pecados. Ti que acollías os pecadores e saltabas con iles, Señor, ten piedad. Ti que eres compasivo e misericordioso, Cristo, ten piedad. Ti que perdoas todos os nosos pecados, Señor, ten piedad. Deus Todopoderoso, teña misericordia de todos nós, perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Oremos. Deus, noso Pai, pola resurrección do teu Fillo, noso Señor Jesucristo, enches de alegría o mundo enteiro. Concédenos pola intercesión da súa nai, Santa María Virxe, alcanzar os gozos da vida eterna. Polo noso Señor Jesucristo, teu Fillo, que vive e reina contigo na unidade do Espírito Santo, e Deus por sempre, eternamente. Lectura do libro de Apocalipse. Abriuse o santuario celeste de Deus e apareceu a arca da súa alianza no seu santuario. E apareceu no ceo un gran sinal, unha muller vestida co sol, coa lúa baixo dos seus pés, e na cabeza unha coroa de 12 estrelas. Estaba embarazada e berraba cos retorzóns e as dores do parto. Apareceu outro sinal no ceo. Era un gran dragón vermello, que tiña 7 cabezas e 10 cornos e nas cabezas 7 diademas. Co seu rabo arramplaba unha terceira parte das estrelas do ceo e botabas na terra. O dragón plantouse diante da muller que estaba para dar a luz con idea de engulirlle o filliño en canto nacese. Tivo un fillo varón, aquel que cun caxato de ferro a rexer todas as nacións. Pero Deus arrebatou o filliño da muller onde así, o seu trono, e a muller fuxiu para o deserto. E oín un gran berro no ceo que dicía: Arestora chegou a victoria, o poder e o reino do noso Deus, así como a soberanía do seu Mesías. Palabra do Señor. Señor
Espera no Señor, ten fe, faite valente, ten folgos, agarda no Señor. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. El nacimiento de nuestro Señor Jesucristo fue de esta manera. María, su madre, estaba desposada con José y antes de vivir juntos resultó que ella esperaba un hijo por obra del Espíritu Santo. José, su esposo, que era justo y no quería denunciarla, decidió repudiarla en secreto. Pero apenas había tomado esta resolución, se le apareció en sueños un ángel del Señor que le dijo: José, hijo de David, no tengas reparo en llevarte a María, tu mujer, porque la criatura que hay en ella viene del Espíritu Santo. Dará a luz un hijo, y tú le pondrás por nombre Jesús, porque él será el Salvador de su pueblo. Todo esto sucedió para que se cumpliese lo que había dicho el Señor por medio del profeta. Mirad, la Virgen concebirá y dará a luz un hijo, y le pondrá por nombre Emmanuel, que quiere decir Dios con nosotros. Palabra del Señor. Queridos hermanos, sacerdotes, estamos todos celebrando y presidiendo esta Eucaristía. Queridos hermanos todos, que estamos aquí reunidos masivamente para honrar a Virgen Nuestra Señora de Fátima. Estamos aquí todos reunidos junto al altar do Señor, que ante a imaxe da Santísima Virgen de Fátima eu trasdou dúas advocacións para nós moi queridas: a Santísima Virxe do Portal, patrona do Ribeiro, e a Santísima Virxe da Asunción, moi querida, apreciada e valorada no pobo de Maceda. A Virxe é a mesma, pero con distintos nomes
que lle damos ás persoas. Estamos, repito, aquí reunidos, este grupo numeroso e representativo de dous arciprestados do Ribeiro, Castrelo de Miño e Ribadavia. Vimos con delicia, con ilusión e, ante todo, con fe e esperanza. Isto é moi importante neste mundo complexo en que vivimos, cheo de temores por os problemas do día a día, motivado por a crise en que pasamos, na que está o mundo en que vivimos, e dun xeito especial que estamos pasando nós. Medo ao paro, que sufren moitas persoas. Medo a perder o posto de traballo. Medo aos conflitos sociais e laborais. Medo á enfermidade, a dor, o medo, os moitos atrancos que se nos poñen no camiño. A Virxe tamén tivo na súa vida moitas dificultades e reveses, pero non perdeu nunca a esperanza en Deus, que sempre cumpre a súa palabra. Os homes e mulleres moitas veces non cumpren nin cumprimos a nosa palabra. O que decimos hoxe o decimos mañana. O que hoxe é dun xeito, mañán é de outro totalmente distinto. A palabra de Deus sempre é a mesma, porque é unha palabra verdadeira, que non minte nunca a nadie, que non engana nunca a nadie. A esperanza é unha virtude teologal por a que esperamos a gloria de Deus mediante a gracia de Deus e as nosas boas obras. A esperanza nos leva a Deus como ben supremo e suprema felicidade. A esperanza non é posible sin a fe, por tanto a fe inclúe a esperanza e a caridade. A esperanza sempre produce inseguridade, porque non se posee o que se desexa, neste caso, a Deus. Co pecado perdese antes que nada a caridade, despois a esperanza e finalmente a fe, que sin obras de caridade é morte. Toda a vida está baixo o sino da esperanza, que é necesaria para perseverar na vida cristiana. O Deus dos cristianos é Deus sempre de esperanza. Esperanza e camiño elexido por Deus para manifestar o seu amor aos homens. Por a esperanza, Deus descubre os secretos do seu amor misericordioso. Por fin, a esperanza cristiana apóyase na certeza de que Cristo resucitou a carne pecadora e a transformou en carne de justicia e de santidade. Non podemos pecar nunca contra a esperanza. O desalento,
o pesimismo, a tristura, a presunción, a desesperación. A Virxe é modelo de esperanza. Ela, como todo bo israelita, esperou e pediu a vinda do Mesías. Cando o arcángelo San Gabriel le anunciou o misterio da encarnación, ela, aunque sin entender o misterio, porque os misterios non se poden entender, están por encima da nosa capacidade mental, acepta os plans de Deus. Vela aquí a serva do Señor, fágase en min e cúmprase a súa palabra. A súa actitude é porse nas mans de Deus e ofrecerse para que se cumpra sempre a súa voluntade. A Virxe esperou o nacemento do seu fillo a pesar dos atrancos que sufriu na vida. O empadronamento en Belén non atopara acollida nos seus parentes, nin na posada pública de ter que dar a luz o seu fillo na pobreza e no abandono dun estado. Cando xuntamente con Xesús e os seus apóstolos asistiu a unha boda en Caná de Galilea e o viño faltaba na mesa, ela dirixiuse ao seu fillo dicíndolle: non teñen viño. E a pesar do aparente rechace da súa petición por parte de Xesús, non perde a esperanza e dille aos servintes: facede o que eu vos digo. E conseguiu que se fixera o milagro de converter a agua en viño sabroso. Finalmente, María, despois da morte de Xesús, esperou, sin dúbida ninguna, a resurrección do seu fillo. Ela espera tamén os apóstolos a vinda do Espírito Santo sobre deles, o día de Pentecostés. Como María, tamén todos nós temos que esperar, e esperar sin medos. O Señor está con nós, e María tamén. Eles cumpren sempre a súa palabra e non fallan nunca. E a súa palabra sempre é verdadeira. Virxe Santísima de Fátima, prega por nós, para que a nosa esperanza sexa cada vez máis auténtica, máis viva, que demos testemunha de ela no mundo en que vivimos. Que nunca teñamos medo, que non teñamos medo a ser e a vivir sempre como verdadeiros cristianos, que ser testemunhas de Cristo no mundo, na familia, no traballo, na relación coas demais persoas. Que a Santísima Virxe vele por nós e nos conceda todo isto que lle pedimos e que necesitamos para a nosa vida. Que así sexa. Oración para todos los días. Santísima Virgen de Fátima, tesoreira dos bens do Deus,
refugio dos que somos pecadores, o vosso corazón maternal acudimos con fe viva e filial cariño, pedíndovos la gracia de nunca máis cometer pecado mortal e de facer sempre a vontade de Deus. A confianza que nos inspiran os prodigios que obrades naqueles lugares de Fátima e por medio de vosas imaxes dirixímonos con rogos o voso corazón inmaculado, seguros de que o escoitalas todas as nosas súplicas nos concederedes o favor que vos pedimos desta novena, se é para a maior gloria de Deus e para noso proveito e das nosas almas. Amén. Nosa petición a Santísima Virgen. Pola Iglesia, que contempla en María a imaxe radiante da nova humanidade salvada en Cristo, preguemos ao Señor. Por todos os que sufren e se encontran en calquera necesidade, preguemos ao Señor. Polas nais que pasan dificultades, polos que acompañan os enfermos e polas nosas familias, preguemos ao Señor. Polos enfermos incurables, coñecedores do seu mal, que ás veces encontras en situacións de límite, ao borda da desesperación, para que o Señor lles conceda a fortaleza necesaria. Preguemos ao Señor. Polos que perden as forzas para educar e anunciar o Evangelio. Preguemos ao Señor. Polas parroquias do Arciprestazgo de Ribadavia e de Macendo que hoxe visitan a Señora de Fátima, acompañados coa imaxe de Santa María de Macendo, e por todos nós, para que medremos no amor a María, nai da esperanza, preguemos ao Señor. Escoita, Señor, esta oración que te diriximos, e por mediación da Santísima Virgen de Fátima, concédenos todo aquilo que necesitamos para a nosa vida de cristianos. Pedimos por Jesucristo noso Señor. Querida Virgen de Fátima, con esta chave entregamos a nosa parroquia de Macendo, coas súas festas, coas súas tradicións, coas súas celebracións dos santos sacramentos, cos seus costumes, cos seus momentos tristes e alegres. En definitiva, entregamos toda a nosa vida eclesial, que xira ao redor da nosa parroquia. A cal te pedimos que sigas protexendo e guiando así para poder cumprir no noso camiñar diario a vontade do teu Fillo ben querido. Presentámoslle tamén, Señora, o pan realizado do noso povo, froito da terra e do traballo dos homes que recibimos da xenerosidade do Señor, Deus de todo o universo. Do mesmo xeito, tamén te presentamos
alimentos típicos elaborados con cariño dos teus fillos. Que estos alimentos sexan símbolos do noso anhelo, que debe manar de pan eucarístico que día tras día o teu fillo nos regala. Contigo tamén. Verdaderamente es digno y de justicia, hermoso deber y salvación, darte gracias siempre en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso Eterno. Louvamos-te, bendecimos-te y glorificamos-te na veneración da bienaventurada Santa Virgen María. Por obra do Espíritu Santo, ela concediu o teu único Fillo, que sen perder a gloria da súa virginidade trouxo ao mundo a luz eterna de Jesucristo Señor noso. Por él os santos e os santos e todos os coros celestiais celebran xuntos a túa gloria. Con unánime alegría permítenos asociarnos a túas voces cantando humildemente a túa bombanza. Oh
deu gracias, parteuno e deu aos seus discípulos mentre decía: tomade e comede todos dele, pois isto é o meu corpo que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea, tomou o cáliz, deu gracias e pasoulle aos seus discípulos mentre decía: tomade e bebede todos dele, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna que se vai verter por vos e por todos os homes para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Ven aquí o misterio da nosa fe. Celebrando agora, Señor, a memoria da morte e resurrección do teu Filho, ofrecémosche o pan de vida e o cáliz da salvación. Dámosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presencia e de servirte. Pregámosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade os que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da súa Iglesia extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor, xunto con noso Papa Benedicto XVI e con noso Bispo de Narnia, e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, de vos irmáns juntos que morreron con súa paz, coa esperanza posta na resurrección, e a todos que partiron deste mundo, amparados na tua bondade. Acollos a todos na luz da tua presencia. Ten misericordia de todos nós e dá a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, baixo a vocación de Fátima, cos santos apóstolos e con todos que nesta vida cumpriron a tua vontade, que podamos louvarte e dar gracias por mediación do teu Filho Jesucristo.
diriges los convidados hacia el Señor.
Señora de Fátima. En este momento de intimidade co Señor, despois de recibir o seu corpo, froito das súas purísimas entrañas, podemos clamar co salmo: Señor, estivo grande conosco e así cheo de delicia, a delicia que experimentan os niños á beira das montañas, a seguridade que nos dá a tua cercanía, o hogarismo que nos ofrece a tua compañía e a paz que nos dá a tua presencia. Somente se encontramos nestes simples unha palabra que non nos cansamos de repetir: gracias, gracias, nos anais, Señora de Fátima. Moitas gracias, porque agora voltamos aos nosos hogares do Ribeiro co desexo de poñer por obra as súas ensinanzas de paz, amor, de fidelidade, de levar como consigna de facer nas nosas vidas o que teu Fillo nos mande e así poder pasar por este mundo antes ti, facendo sempre ben. Ajuda os que máis necesitan e esperan de nós. Con ilusión, estamos nos nosos lugares sempre acompañados de tua presencia maternal. Gracias, Señor de Fátima. Ben, pois nós tamén, os sacerdotes de Fátima e a comunidade de Fátima, estamos moi contentos e agradecidos porque os do Arciprestado de Ribadavia e os de Santa María de Macendo, os vosos sacerdotes aquí e todos que viñestes con eles, acompañando a imaxe da Virxe de Santa María de Macendo, tan querida para esa parroquia, e do estandarte da Nosa Señora do Portal, a patrona do Ribeiro, pois quixestes aquí responder con tanta vida e con tanta forza a esta invitación. Eu penso que a Virxe de Fátima, neste cincuentenario da súa casa, do seu templo, que se inaugurou pois no ano 1962, estará contenta desta visita, e creo que nos dá hoxe unha invitación, fainos unha chamada e unha invitación importante, e é que a veces cando estamos nas nosas parroquias, cada un parecemos poucos, maiores, parece que temos pouca vitalidade. Non vos parece que esta xuntanza de hoxe e outras que temos por aí durante o ano demostran que non somos tan poucos, que temos vitalidade e que podemos vivir a nosa fe pois con gozo e con forza. Hoxe precisamente que falamos de esperanza, que non nos desanimemos. A Virxe vai connosco, Xesús acompaña o noso camiño e, por tanto, hai futuro, hai posibilidade de que o noso entusiasmo medre e que poidamos entregarte tamén a todos os que nos rodean. Aquí hoxe, os de Ribadavia, da zona, Estado e os de Macendo, trouxéstenos o millor do voso corazón. Queremos tamén que daqui do santuario esta noite levedes o millor do nosa gratitude e da gratitude da Nosa Señora de Fátima. Moitas gracias.
César e a don Celso pola invitación e acollida que nos diron neste santuario de Fátima e agradecerle aos sacerdotes presentes a súa colaboración. Queremos, con esta peregrinación, devolverte a Virxen de Fátima a visita que nos fixo hai moitos anos a nosa parroquia. Grazas, Virxen de Fátima. Que aquí os curas que somos do meu tempo, dos dedos, ordenarnos aquí. Era moi difícil salir do seminario, ordenando de curas, nós, entonces, ordenarnos a las dudas, ahora españamos, gracias a Virxen. Señor, que este sacramento fortaleza nos nosos corazóns a verdadeira fe e a verdadeira esperanza que nos vai proclamar Deus e homo verdadeiro o teu Fillo nacido da Virxe. Concédenos que, polo poder da súa resurrección salvadora, cheguemos á alegría da vida eterna. Por Jesucristo, noso Señor. O Señor sexa convosco. Bendiga vos Deus, omnipotente, Pai, Fillo e Espírito Santo. Que non teñamos medo en vivir a nosa fe, en ser testigos auténticos de Jesucristo noso Señor, como manifestamos nesta celebración. Podedes ir en paz e que o Señor vos acompañe.